Boas, xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar. Se as cuentas e o planning non fallan, programa 42 desta quinta tempada, comezando o mes de febreiro, comezando o segundo mes deste ano 2026, que no que respecta a Canle está sendo moi guapo, porque, bueno, un mes de xaneiro moi chulo e este de febreiro que o que levamos, poquiño, que levamos das conversas. Xa vos adianto que mola e o que ven despois, cuidado porque a verdade é que está sendo complicado últimamente cuadrar algunhas conversas porque a vida de todos nos atropella, pero estamos sacando adiante de verdade que veñen cousas moi guapas como a que temos hoxe, que sabes que a veces me gusta facer reflexións, vai ser moi rápido que vou a contar, pero isto o digo moito, seguramente igual en 42 programas o dixen en 20, pois pode ser. Pero, xente, canto talento, cantos proxectos, canta xente temos ao longo da nosa xeografía galega facendo cousas que non sabemos que están aí. E unha delas, vou non recoñecer, é o noso convidado de hoxe, que eu non tiña controlado que tiña un proxecto xa cun tempiño, xa dando a traca, xa salindo en sitios, xa participando en eventos. Eu sabía que tocaba, eu sabía que facía cousiñas, pero non sabía que tiña este proxecto. E isto faime pensar que, joder, levamos aquí nesta canle, pois, 240 conversas desde que comecei, algunhas repetidas, non? De xente que repetiu e tal, pero ponlle un 200 proxectos e é como, hostia, é que cantos hai todavía ocultos ou que non sabemos e que, joder, xente, como digo sempre, vamos a descubrir proxectos, buceemos, encontremos cousas, porque ademais, o noso convidado de hoxe ven de sacar un traballo que xusto estaba eu escoitando antes de comezar a gravar isto. Joder, son 5 pistas longuiñas, pero 5 pistas moi chulas que tanto te valen para estar nunha pista de baile dando todo aí un pouco gozando, como por o que estaba facendo eu comer e relaxarme e preparar isto, que era como, hostia, isto está me entrando moi guapo aquí, así que calo a boca xa, vai haber unha guerra inicial, el non o sabe, porque na cámara que me está vendo non o ve, pero hai unha guerra inicial entre unha cousa que vos estás vendo aquí, a miña dereita, e unha cousa que ten el enriba da súa cabeza. Que como realmente están eles, están enriba de nós, absolutamente certo. Celta Depor, hecho que hai. Moi boas, Jairo, que tal, como estamos? Hoxe falamos con Abrigo, que tal? Moi boas, Dani, encantado de estar aquí. Era o primeiro que che iba a comentar, pedirche desculpas porque a primeira vez e a última que saio neste canal por colarte unha bandeira do Celta no plano. Pero Non eres o primeiro que o todos temos as nosas taras. Non eres o primeiro que o fai, non pasa nada, hecho que hai. Eu te estaba lavando musicalmente, no persoal, nos gustos futbolísticos, aí sí que non podo dicir nada bo. No musical, o disco, guapísimo, moloume moito, a verdade, queda moi guai para estar escuitando así con calma, así relaxado, como que entra moi ben. No futbolístico, é certo que estades en Europa, é certo que estades arriba nosa, as cousas que son, pero o bo gusto non está. Pero bueno, non pasa nada, nadie é perfecto, seguramente ti penses o mismo de min, entón aí estamos. Bueno, peor é ser do Madrid ou do Barça, non? Neso creo que, a pesar de que nos tiremos pullas e nos fagamos cosillas entre nós, creo que estamos todos de acordo. Que eu prefiro, oye, xente de Vigo, xente da zona, que sexa do Celta, pois lóxicamente, mira, eres do Celta, pois mellor, non me fagas como os que onte cando estábamos grabando isto, día de antes, que xogaba o Madrid en Albacete, e a xente orgullosísima de pagar 200 pavos por ir a ver o Madrid, e mira, ao final, pois 200 pavos por ver como se eliminaban da Copa, que eso que eso que se levan. Bueno, aviso a xente. A conversa, vamos a falar de Abrigo, vamos a falar do traballo, deste The Things We Do for Love. Agradezco que teñas o título en inglés, pero ben fácil de ler, para unha persona como a min que o inglés non o controla. Falaremos do traballo, pero vai a ser un pouco o que levamos 3 pouquiños segundos. Vamos a falar tamén de cousas fora da música Mira, que mira, teñan que... cólaseme un gato na cámara. Un Mira, segundo. non te preocupes, Cousas do directo. non te preocupes, vouche dar un dato. E onte, que te comentaba que gravei unha conversa que a xente vai a poder ver a posteriori, que cun grupo del Hospitales de Llobregat, que son duendes del parque, eu dixenlle unha cousa que isto é irrefutable. Cando salen animales, no seu caso saíron 2 canciños. Cando salen animales na canle, son conversas que a veces son longas,
pero sobre todo son conversas interesantes. Así que se hai un gatiño que xa saliu como pasou con eles nos primeiros minutos, esta conversa vai a molar. Xa te digo, é Pois irrefutable. estupendo. Como se chama? Floyd, Floyd. Bien. como apelido do grupo. Bien, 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 bien. Mira, eso, vamos a falar de gatos tamén. Vamos a falar de moitas cousas que ao final hai que falar de música e falar de todo porque todo importa e todo influe. Pero bueno, como dicíamos, disco novo no mercado, un proxecto que eu, xa te digo, recoñezco, non me custa facelo, eu sabía que tocabas, eu sabía que facías cousas, pero o apartado abrigo non o tiña controlado. Como te sintes? Bueno, tendo xa nova música, dando un pouco un pasiño máis adiante con este proxecto, como estás? Pois un pouco unha liberación máis que nada neste momento, porque son 5 temas, pero son 5 temas que algúns levan 3 anos feitos por aí. Entón, realmente o momento xa de poñelo na rúa e decir, oh, podemos movernos a outra cousa, un momento pois emocionante, en certo modo, de decir, oye, 3 anos currando desto, xa está, podemos tirar. Novamente algo que está sendo moi recurrente e que eu sei que aí pode haber alguén dos poucas persoas que igual ven todas as conversas enteiras que joder, outra vez este tema que é o traballo detrás, porque claro, ti agora sacas este disco, este traballo, estas cancións, como digo, son longuiñas que a xente pode dicir, que poucas cancións, pero Mm. son longas, pero que non se, o sea, son longas en canto a tempo, pero non se fan pesadas, fanse moi fáciles de escoitar, pero xente pode dicir, hostia, estas cancións tal, sacounos agora, pero, hostia, hai moito tempo detrás, dende que empeza a idea, dende que empeza a traballar nelas, dende que entras no estudio, se masterizan, se fai todo isto, que moitas veces nos quedamos como, bueno, sí, a xente saca un disco, saca unha canción, saca tal, pero hostia, todo o tempo que hai detrás, toda a preparación, todas as voltas que dan os temas ata que o público o escoitamos, telita, Pois sí, totalmente, porque de feito saíume no típico de archivo de Instagram, no? Hoy hace un año, e saíume que fai un ano, subín unha story de boa, pois despois de moito curro xa está o disco totalmente traqueado. Claro, fai un ano que está o disco traqueado e sale agora. Foi un ano de currar na mezcla, de facer arranxos, de masterizar, apartado visual, todo ese cos temas xa rematados, que realmente é un pouco decir, buah, é que xa cando saia o disco vou estar farto del, ¿no? Pero bueno, por sorte non está ocurrindo. É unha cousa que poucas veces pregunto, pero como levas o feito de eso, de ter as cancións pois, listas de xa fai tempo, porque eu, por exemplo, gravo as conversas, eu estou gravándoas, e normalmente estou tentando gravar cun mes de antelación, prepararme pois, o mes de febreiro inteiro, deixalo listo e tal. Claro, tu gravo as conversas e moitas veces digo, hostia, que joder, quero sacar esta conversa, quero sacar esta outra, pero hai tempos, lógicamente non podo publicar 5 conversas nunha semana, non? Quero sacarlo. Claro, e é un mes, que igual teño as cousas listas para publicar. Ti moito máis tempo. Como se leva un pouco, pois, ese tempo de joder, a teño, pero quero deixar a lista, incluso cando xa está lista, que igual diste, bueno, pois non a vou sacar agora en novembro, porque ven Nadal, ou a quero sacar neste momento, polo que Mm. sea. Como se leva tendo a canción aí, sabendo que xa queres publicar, pero que por X razóns, pois vas a tardar? Como se leva esa ansia? Lévase mal, lévase mal, non te vou a mentir. Ademais, eu creo que eu son un pouco tamén de acabo algo, quero publicalo xa. Eu creo que a primeira vez que tardo tanto tempo en publicar, dende que o teño feito, porque, bueno, sí que falamos, fai un ano que rematou como o tracking, o que é o esqueleto, pero é certo que o traballo de mezcla foi este verán, entón os temas cambiaron moito nese momento. Pero digamos que dende verán, pois creo que en agosto xa foi a masterizar. Digamos que en setembro tiña a versión final do disco. Claro, estamos en xaneiro. Xa foron 4 meses de que, claro, ao final foi pois facer a portada, envialo pois mismamente a ti, no? E a outros medios, promotoras, bueno, todo este traballo que non se ve, pero co disco rematado. Entón, eu creo que xa pasei por momentos de o escoito todos os días porque estou ultra emocionado, ahora pois non escoito en un mes porque xa fartei del, subiu, baixou, pero bueno, nada, ao final contento de que estemos aí e con ganas de movelo. Mira, vamos a falar do visual, vamos a falar
do máster, vamos a falar, pois, por exemplo, da participación de alguén a quen queremos moito, personalmente quero moito como Héctor, que participou neses últimos retoques, Ujú. non nesa última volta, pero eu quero preguntarche unha cousa que tamén a veces pregunto, claro, dicimos de que ti tiñas o tracking feito, entra a masterizar, das os retoques, alguna cousiña seguro que cambiou, alguna cousa se puliu, eh, como foi decidir realmente de, isto xa está listo, non lle damos máis voltas, porque é unha cousa moi común de que tardades moito en tamén en Mm. a mellor lanzar un tema polas voltas que vos dá a cabeza e dicir, isto hai que darlle outra máis, isto vou meter isto vou tal. Como levas ti tamén o dicir, vale, isto xa está listo para publicar, xa non o toco máis, non o toco máis? Ou te está pasando igual nestas escoitas que dicías de, isto podía telo feito desta outra maneira, ou podía ter metido isto aquí, ou podía tal? Pois mira, vamos a falar de Héctor xa, porque ten moita culpa desto, porque eu, bueno, producín o disco literalmente nesta habitación na que estou, con este mismo portátil, así vai a electrónica, e mandeille, pois eso, cando rematei o tracking fai un ano, paseille todas as pistas por separado e dixenlle, este é o disco. Claro, logo en verán, díxome, veña, vamos a, como ainda por riba estábamos facendo pois cousas de Monte da Pena, cousas de mil historias que sempre estamos aí, pois díxome, vamos a darlle unha volta á mezcla. Entón, pois no seu estudio, imagínate, igual 2 horas de Monte da Pena, 2 horas de Abrigo. Entón aí foi cando digo que cambiou bastante, non a estrutura dos temas, que máis ou menos é a mesma, algunha cousa así que se cambiou, pero son do disco, refixemos percusións, bueno, refixo el, que é moito mellor que a min, percusións, por suposto, eu podo producir ata un nivel, pero non mezclo, non sei mezclar, entón todo ese traballo o fixo el, e cando xa tiñamos unha versión do disco rematada, pois estamos falando igual de xullo, foi cando Héctor mercou un sintetizador novo que está usando ahora, Prophet V6, 3000 pavos, non sei que, da rehostia. E dixo, bueno, a ver, o disco está rematado, pero ahora que temos o sintetizador este, Vamos a... igual podemos refacer os sonidiños, non? Entón foi, Hostia. pois outro mes de volver aí, coller sonido por sonido e decir, eu creo que este o recreamos co Prophet. E realmente foi moi guai e moi divertido. Eu aprendín moitísimo tamén de coller un pedazo sinte que aquilo tiña máis botóns que unha nave espacial, é dicir, como chegamos ao sonido deste baixo, pero sí, pero realmente podese decir que fixemos o disco pois 3 veces. A que o fixen eu na miña habitación, a primeira mezcla e logo isto de refacer os sonidos Pois, co novo sinte e tal. menos mal que non comprou ninguna cacharrada nova en agosto, que senón No, déixate outra que ainda o voltiña refacemos máis. agora outra vez. É que, cuidado, joder, porque xa, eu nunca estiven ali, pero por historias de xente, de outros músicos xente que pasou por ali e tal, o estudio de Héctor, claro, ti dicías ti na tua habitación, pois cos teus coñecementos, que sempre direi que os que facedes xa calquera cousiña, nivel máis alto, nivel máis baixo, hostia, xa fuches capaz de publicar ou de facer, vamos a dicir así, non? Eses temas Mm. que xa me parece dun mérito brutal, despois, lóxicamente, pois pode haber xente como a Héctor que lle pode pois, dar máis voltiñas ou tal, pero tamén ten máis cacharrada, porque ten un estudio ali que telita o que xa ten ali, o sea, que non ten nada que envidiar a outros estudios de técnicos máis, bueno, que leva máis tempo traballado ou xa cun nombre máis grande, entre comillas, non? O sea, cuidado tamén o que ten ali. Sí, no, para nada, ten cousas, ten cousas. Ten metido cartos ali, cartos e moito coñecemento, que a min dasme todos eses cacharros e igual non sei nin onde está o botón de encender. O sea, A min hai que telos, pero hai que ser un crack para usalos tamén. dasme o programa que tes Pero ti tampouco, o sea, se vamos a baixar en canto ao número de cacharros, a min dasme tu portátil e disme, fai aquí algo, e eu digo, che, aquí. Sabes, o sea, ya está, me quedo así. pois sí, totalmente. Mira, volveremos sobre isto, volveremos un pouco, me interesa Mm. facer un pouco como un camiño, non, por todo este proceso, pero claro, eu dicía, non, que eu sabía de ti como músico, descoñecía o proxecto de Abrigo, mirando nestes últimos días, non, aí buceando pois no Instagram, que dime conta hoxe, creo que foi, que dixen, hostia, non Mm. seguía o Instagram de Abrigo,
mirando tal e digo, hostia, joder, estuvo xa en un par de festis, hai un directo aí subido, por exemplo, en YouTube, na Kominsky, creo que pode Sí, teño ser. dous directos en YouTube, un na Kominsky, efectivamente, e outro en Galería Maraca de Vigo, que hoxe anunciaron que pechan, aquí pena enorme, porque é un rincón da cidade estupendo, que ese estivo moi guai porque foi polo Día da Ilustración, que é o 31 de xaneiro, 30, que me perdonen porque seguro que o digo mal. No, o 30, que recordo que cuadra co Día da Paz. Eu son profe e teño do De, Día da Paz aí na mente, aí, era o mismo día. Fixeron, bueno, todos os anos fan algo moi guai que é ilustración en directo con música en directo. que Entón, guai. pois bueno, tiven a sorte de que me chamaron e ese tamén está subido en YouTube, teño eses dous, sí. Claro, por eso dicía eu, mira, digo, Mm. hostia, que isto non é que agora de repente chegue este home, se cree o alter ego de Abrigo e publica agora xaneiro do 26 un disco, senón que xa levas un tempiño, pois, como digo Ujú. sempre, non, que non é para nada tono despectivo, non, dando a turra na música. Como está sendo a experiencia? Como foi iniciarte un pouco nesto? Bueno, como estás vivindo un pouco esta experiencia baixo o alter ego de Abrigo? Pois mira, está sendo é unha experiencia de crecemento moi extraña, porque, a ver, para quen non o saiba, eu son guitarrista, eu toda a vida fun guitarrista, levo pois 15 anos tocando a guitarra en bandas de metal, foi o que fixen sempre. Nunca tiven nin a menor idea de facer electrónica ata, seguro que a xente lle vai sonar a data, a segunda semana de marzo de 2020. Polo Sí, que sea, sí, algo pasou aí, sí, non me veas o que, non. hai coincidencias nos que moitas cousas comenzaron nese momento Sí, e verdad. sí, sí. Literal, pois pechámonos na casa, eu quedeime sen nada que facer porque pois os nenos non iban ao colegio, por tanto eu tampouco, e dixen, pois é o momento, xa levaba un tempo escoitando electrónica, que pois repito, eu viña do metal, pero xa levaba un par de anos pois escoitando electrónica e dixen, pois é o momento de, xa que temos que estar aquí metidos, meterme no ordenador e aprender a facer isto. E eso foi toda a miña pandemia, realmente. E o primeiro, bueno, disco, EP, chámalle como queiras, do proxecto de Abrigo, que chamase Refugio, saiu en novembro de 2022. É un pouco, realmente, eu sempre o digo, referencia á música clásica é como cando un compositor clásico sacaba un estudio, non? Que é un estudio? Unha peza para practicar determinada técnica. Pois para min ese primeiro EP foi, vale, estou practicando como se fai isto Hmm. sen ter nin a menor idea, dende cero. Eh, Entón, bueno, foi moi guai, pero sí que escoitado agora, sobre todo comparando un con outro, pois notase que un é unha demo feita nunha habitación e outro é unha demo feito nunha habitación, pero pasado xa por uns filtros o cal é guai, porque quere decir que, oye, en 5 anos algo mellorei, que non está mal. Claro, é que eu sempre digo, Pero non, que os primeiros traballos, por lógica, poden ter unha calidade moi boa. É dicir, todo un primer traballo de alguén, con moito traballo detrás, ou con moitos cartos, ou con moita posibilidade de poder gravar dunha maneira profesional, pois pode sonar xa moi ben. O sea, hai moitos traballos que seguro ti máis eu, pois o que sei, pois realmente Lontreira, Monte da Pena, que ti escoitas e ti, hostia, están debutando, pero hostia, aquí isto sona guai, isto sona xa moi mm, profesional, pero claro, ti o escoitas seguramente dentro duns anos, cando volvan a sacar música, tanto, incluso, Monte da Pena, as novas cancións xa sonan incluso mellor, é como, dicir, vas a dicir, hostia, hai evolución. Os primeiros traballos sempre van a sonar, cando se escoitas tempo despois, por lógica, sempre vas a sentir, sobre todo os que lo facedes, vas a decir, joder, hostia, que mal esto, que mal o outro, pero como decías ti, o bo é eso, que pasan 5 anos dende que empezas a facer isto e agora diste, hostia, pois xa podo mellorar, xa mellorei. E aí xa está unha parte moi positiva. sí, xa che digo, nese sentido está sendo moi guai porque é un pouco autodescubrimento dende cero, probar un mundo novo e ver a donde nos leva. Que non é fácil tampouco, porque ao final, eu que sei, casos de outra xente que se me veñen á cabeza, tipo, pois eu que sei, por falar de figuras recoñecidas a nivel Galicia, Quique Varela ou Galician Army, que xa, pois, Mm. o sea, a súa vida dende moi pequenos estivo xa máis relacionada ca electrónica, xa máis relacionada con facer cousiñas, claro, xa como vale. Pero ti mismo dicía, non, que ves do estilo musical, ves de facer outra cousa, ves de estar involucrado en proxectos de outra maneira,
Claro, empezar nalgo totalmente distinto, porque, joder, a electrónica algo máis cambia por completo, tampouco é fácil dar o paso e manterse de que non sexa como moita xente que empezou na pandemia a facer pasteles e agora non volveu tocar, ten na súa casa un montón de moldes e non volveu a facer un pastel. E ti empezaste a facer isto e aquí estás sacando un novo disco. Sí, non sei, a verdad que nese sentido, a ver, eu tiña, como che digo, levaba xa un par de anos escoitando electrónica, pero sen ter pois prácticamente nin idea nin de como se facía, porque claro, isto non eu non toco a batería, pero sei como funciona unha batería, pero eu miraba aí a xente dándolle a botóns e eu digo, que estará facendo? Non teño nin a menor idea. Entón, pois sí que realmente foi un comezar dende cero, tamén axuda que obviamente sí que teño formación de teoría musical, o sea, xa sabía o que era un compresor, o que era un reverb, un delay, e xa sei como se construe un acorde. Pero bueno, foi nese sentido, sí, pois empregar, non sei, unha nova linguaxe, chámalle como queiras, e está guai. Eu creo que a min o que máis me mola é que vindo da guitarra, ¿no? Eu teño pedales de efectos, que si delay, que si reverb, pero a guitarra vai sonar a guitarra. Pero a electrónica é infinito, o sea, tal e como está agora mesmo con plugins, con non sei que, con 4 plugins e que pode sonar a calquera instrumento que exista, a calquer sinte, a calquer. Entón, esa liberdade de igual escribir unha nota, pero pasarme 5 horas vendo como sona esa nota con 1000 sonidos, é o que máis me mola, realmente. Claro, é que ao final é eso, ti unha batería, un baixo, unha guitarra, a voz, mismamente, non estes instrumentos máis típicos, máis recoñecibles. Claro, ti podes meterlle pois a tutún, podes meterlle pois un reverb na guitarra, podes meter catro efectos, catro cousas que sí, Mm. pero ti vas a escutar a voz e sabes que é voz, que decir, con o tutún sen o tutún, a guitarra é a guitarra, máis distorsionada, menos distorsionada, pero o que dicías ti, sona a guitarra. Claro, meterte cun, aparte, pois eso, o bo que ten a electrónico, o bo que ten pois a produción a niveles pois máis amateur ou que sexa, pero que ti cun ordenador, cun programa, xa tes a libertad de poder explorar moito máis que de outra forma, que eso, hostia, que joder, non son 4 plugins os que hai. O sea, non son 4 efectos ni 4 No, cousas no, que hai aí. son. Sí, de feito, bueno, inda así, non te creas que eu renego da guitarra, de feito, doulle profundamente as gracias porque, pois, como decía, pasei a xente ás veces pregúntame, no? Como chegas do metal á electrónica? Non ten sentido. Eu digo, para min, tivo todo o sentido do mundo porque foi un pouco, pois sí, estaba no metal, pero no metal compraste un delay e xa é modificar o son. E en isto, pois, empezas a pasar un pouco cara ao post-rock, estas bandas rollo Explosions in the Sky, así máis ambientales, tal, non sei que, e metinme neso. E de feito, bueno, logo tivemos un grupo de post-rock por aí, que tamén sacamos aí algún disquiño, entón xa foi que si compras un reverb, que si tal, modificar o son da guitarra, pois todo o que se puidera. E cando eso se me empezou a quedar corto, foi cando eu dixen, é que o seguinte é a electrónica. E realmente é un paso obvio no meu punto de vista, e un pouco foi así o que me levou a eso. Eu creo que o que pasa é que Perdón, e de feito o primeiro que fixen cando empecé a facer electrónica foi o contrario, foi limitarme, porque o guai é que sea infinito, pero o problema é que sea infinito. sí. Nalgún punto tes que acotar a cousa. Entón, o primeiro EP sobre todo foi, pois vou a compoñelo usando solo este plugin ou usando solo este tipo de sonidos, para un pouco tamén non abrumarme. Sí, porque, mira, falamos, déxame apuntar isto para preguntarche sobre a cantidad de efectos e tal, e como decidir, vou facer algo que nunca fago, que é apuntarme algo para preguntar, que nunca o fago e así non me olvido. Pero querer reflexionar e incidir no que che di a xente, que é certo que se a mellor non estás metido no mundo musical ou non entendes ou non comprendes, non sei, entender ou comprender, depende como se queira ver, pero todo o que hai detrás pois, de producción, de gravar, da necesidade de crear que tedes os artistas, que tedes a xente que tocades un instrumento, porque creo que hai unha necesidade de fagas o que fagas, sempre vai haber unha necesidade de crear, ou levarás a facer cancións ou a levarás a tocar na túa casa, pero bueno,
Creo que é máis entendible e máis lóxico, como ti dicías, facer ese cambio, é dicir, porque ao final cando un ten, a min pasoume, eu facía contido en Twitch de outra maneira, empecé xogando solo cun simulador de camións, pasei a facer outro tipo de contido, empecé a ter máis ganas de facer outro tipo de contido e chegou un momento no que pasei a facer contido musical, porque era como, vale, o que estou facendo está guai, o sea, xogaba un pouco e falaba de política, falaba de actualidade, falaba tal. Era como, está guai, chegou un momento no que dixen, vale, non me está enchendo isto, quero crear, eu quero seguir creando, quero seguir compartindo a miña nula capacidade de conversar ou de falar, pero non me estaba enchendo eso. Entón, pasei a crear contido musical e aquí estamos neste punto no que leva este proxecto xa tantos anos. E creo que vos pasa un pouco a vos tamén, porque ao final ti tes ganas de crear, tes ganas de facer, e a guitarra limítache. De final, limítache o que facer, os grupos limítante, porque ti podes estar nun grupo, pero claro, tampouco podes facer miles de cancións, os grupos teñen estilos, e claro, se a túa cabeza te pide facer cousas, pois, que podes facer? Ou te creas 1000 grupos, ou participas en 1000 grupos, ou faz a electrónica porque onde tes máis libertad de poder facer cousas. A mí pareceme Mm. moi lóxico a evolución. Non todo o mundo a fai, lóxicamente, está claro que non todo o mundo fai o cambio, pero me parece moi entendible e vamos, creo que seguro que máis xente lle rumia na cabeza facelo e non todo o mundo se atreve. Pois sí, probablemente, non o sei. O sea, bueno, primeiro, eu que sei, tenche que gustar a electrónica, claro. Se A eres ver, guitarrista de metal e solo te mola o home, metal, sí, pois non te vas a a sí, poñer a facer electrónica. Pero sí, eu penso que ao final é que sole pasar, os que non, pois teñen 5 grupos ou 6 grupos, e os hai que facemos as dúas cousas, que tivemos xa non sei cantos grupos e acabamos en isto tamén. pero mira, Pero sí, eu penso, é moi complicado manterse nunha soa cousa a pouco que queiras crear e a pouco que vayamos crecendo, porque claro, eu con 16 anos, Children of Bodom, guapísimo. Ahora con 31, non é que renegue, pero oye, pois interesante outras cousas ao final. falaba, joder, precisamente con Cibran de proxectos Saibran ahora, Boyanca Costova, tal, Sí. falábamos nunha conversa das últimas do 2025, que, joder, pues eso, hai moitos músicos, moitos proxectos de xente, pois que ten o seu proxecto en grupo, despois ten o seu proxecto en solitario, pois, por exemplo, aí está Héctor, ou está ahora Mayra de Leria, que sacou o proxecto de platerías, que sacaron, aproveito para facer aí, se me permites, Temazo. un pouco de promo dese tema, que cando isto salga xa vai levar un tempiño fora, pero ese temazo de Me tiré un facha que estuvo en bucle literal hoxe con esa canción tamén, é moi habitual tamén que a xente pois queira facer outras cousas, porque creo que é moi sano tamén facelo. Reflexionaba con el de que claro, ti nunha relación lóxicamente non vas a estar ca túa parella con 50 personas máis, o sea, hai xente que o fai, pero non é o mismo. Pero na música unha cousa boa que ten é poderte, bueno, liberar, non? Con creando outras cousas, creo que é moi sano tamén, ademais que ti queiras seguir, para mí, tocando ca guitarra ou seguir facendo cousas ca guitarra, ao mesmo tempo teñas isto porque a túa cabeza seguramente vai estar, non sei se mellor psicolóxicamente, pero sí mellor de forma creativa. Pois sí, probablemente. Eu creo que é eso, é en certo modo liberador de decir, pois hoxe tiro por aquí, pero mañá resulta que me din de facer unha grabación de guitarra de o que sei, e collemos a guitarra, bueno, está guai, a verdad. Penso que sí, que é liberador nese sentido de non manterse no mismo todo o tempo. Mira, ti dicías o de que te limitaches aí nese primeiro EP, claro, é unha cousa que Mm. ahora sí que me interesa moito a parte de produción, sí que teño feito algunha conversa con Iago Blanco, produtor aquí da Coruña, explicando unha canción, entón vendo todas as capas que hai detrás das cancións, todas as, bueno, un pouco como eso, non? E claro, unha cousa que eu penso tamén, é o que dicías ti de, claro, ti abres un programa, empezas a facer unha canción, empezas a facer tal, claro, tes a hostia de plugins, tes a hostia de efectos, tes a falaba, por exemplo, con Saibran, por exemplo, falábamos tamén deste tema de como crear unha Mm. base para unha canción de rap. Claro, ti tes baterías, non sei cantos tipos de baterías, non sei canto tipo de cousas, claro. O complicado ten que ser precisamente saber onde parar ou como limitarte, porque claro, diste, teño tantas baterías, claro, el dicía, por exemplo, que no seu traballo fixeron moitas cousas naturales, gravadas en estudio en vez de coller unha batería de plugins e tal, porque así se limitaban moito máis, era como, vale, facemos isto e xa está. Claro, decidir que rango facer ou que cousas elexir,
é complicado porque ten que ser moi abrumador abrir e dicir, hostia, esta mola, esta mola, esta mola, esta mola, esta mola. Mierda, cal era a que quería coller? Ou cal vou coller? Hostia, jodido eso, eh? Totalmente. Foron moitas tardes facendo eso, efectivamente. E iso que, por sorte ou por desgracia, tampouco son moi rayado de samplers e de plugins e non teño unha colección gigantesca nin eso, nin plugins, pois igual teño 4 ou 5 sintes e samplers, pois un par aí recopilados e algúns porque nos pasou o propio Héctor. Pero é que aínda así, efectivamente, que claro, o caso máis básico, escoller un bombo. Pois é que igual tes 40 bombos. 40 e poderías ter 10.000. Entón, pois media tarde, pum, pum, pum. A ver, este ou este, pum, pum. Chega un punto que non sabes nin o que estás escoitando. E logo, eu que sei, igual o escolles por separado, está guapísimo, pero metes no tema e dices, guau, que yo estou metendo aquí un bombo de death metal a un tema de ambient. Claro, Pero bueno, en certa parte é o divertido tamén, ¿no? Pois ir probando, porque eso, volvemos ao mismo. Para ter un solo son, collo o bombo da batería. Estou dicindo unha tontería, porque os bombos da batería ahora mesmo tamén según microfonés ou triguerés ou tal. Pero bueno, eu que sei, pois eso, aplicado a un sinte ou aplicado ao tal. Non sei, pode ser frustrante, pode ser abrumador, pero penso que parte da diversión de facer electrónica, porque eu que sei, é unha música que normalmente a nivel armónico de acordes que utiliza ou de melodías ou de tal, non vai a ser en absoluto complexa. De ritmo, quero dicir, ten un ritmo moi marcado, pero non é progresivo precisamente Dream Theater tampouco. Entón eu creo que a gracia está aí, está na textura, en como sonan as cousas. claro que eu tamén te iba a preguntar xusto por eso, porque facendo unha similitude, eu creo un post para Instagram, digo, teño un diseño moi básico na miña cabeza, poñolle esta letra, poñolle tal, de repente voulle poñer unha imaxe por riba, e esa imaxe me descuadra todo porque xa as cores non quedan guai, xa me rayo e tal. Claro, nesto tamén pode pasar o mismo, non? Que ti escollas, como dicía, non? Este bombo, que ben sona, que guai, pero depois o pos con dúas, tres cousas máis e diste, mierda, es que hai algo destes tres sonidos, estas tres cousas que non pegan e agora que carallo fago? Totalmente. Eu que aínda, a ver, produzo, pero volvo a repetir, en todo o tema de mezcla e tal, son bastante novato, pois o tema de frecuencias que chocan. Estásme a falar nun idioma, que é eso de frecuencias que chocan, perdón. Entón, sí que ás veces dices, buah, por que este bombo non ou este baixo non está resaltando, non me está pegando aquí no peito? Buah, é que igual hai un sinte da melodía que resulta que está moi alto na mesma frecuencia de 500 hercios. Dice, espera. Fálame nun idioma que eu entenda. Entón, volvemos a Héctor, pero gracias a él, casi o que máis fixemos no proceso de mezcla foi cargarnos cousas, o sea, reducir cousas. Igual había temas que tiñan 4 melodías ou 4 sintes sonando a un tempo facendo o mismo, e dixo que mira, este está na mesma frecuencia que o baixo. E yo, pues si tú lo dices, ecualízame aquí. Si tú lo dices, Eh, yo te digo la verdad, yo no lo veo, pero si tío dis, pues faino porque, bueno, me voy a fiar de ti, pero xa está, ¿no? Un pouco así. sí. Bueno, he de decir que funcionou porque logo fíxome a proba para ver que non me estaba tomando pelo de comparar, ¿no? De poñer no mismo proxecto a miña mezcla, o antes e o despois. E claro, decías, guau, que de repente os bombos viñéronse arriba, todo se entende, todo está... efectivamente, pero é un traballo que a min por min mesmo habríame costado moito se que chego ata aí. Porque, Que, bueno, moito entrenar o oído, moito, pois eso, estar xa tan acostumado a escoitar e a colocar os sons nun espectro que eu non teño. que importante a figura de Héctor, lóxicamente, profesionalmente, non? Pero que importante ter sempre alguén ao lado que te aconselle, que te axude, que non simplemente oye, ti podías ir con Héctor como podías ir con outro produtor, é dicir, Mm. podes ir con
mil personas que poden facer isto, non? Pero que é importante que con quen o fagas, pois faga o que fixo Héctor, que non sexa simplemente facer o traballo de mezclar, de ala, veña así, pum, ala, aquí tienes tus canciones, senón que faga un traballo, bueno, en parte educativo, non? Como ti faz cos pequeños, pero de explicar o porqué, de que entendas, de que vexas, oye, que isto non é simplemente porque o digo, senón, mira, para que vexas que efectivamente se quitamos isto, sona desta maneira, e sobre todo alguén que apoie, non? Que un pouco que costa cando comezas un proxecto ter, ao mellor, dar eses primeiros pasos, e que aparezca alguén como Héctor que axude a enfocar todo e que seguramente ti agora, se tens que facer a produción do seguinte traballo que fagas, pois seguramente xa solo co traballo que fixestes con el deste disco, pois seguramente sexes capaz de poder, bueno, facelo un pouquichiño mellor por ti solo do que fixeches, non? Que guai ter alguén así. Pois sí, totalmente. Efectivamente, espero que sí, e creo que sí, que o seguinte, algo deso de frecuencias que chocan, algo me habrá quedado. Sí, eso tamén é o guai que, a ver, de ter colegas que se dedican a isto. Porque eu que sei, por exemplo, o máster do disco o fixemos nun estudio ou vou a decir mal, 6-bit audio, 6-bit, en definitiva, que é de Dinamarca, se non me equivoco, pois simplemente lle mandamos a mezcla, pagamos uns cartos e masterizou. Hmm. Eso está xenial, o disco sona moi ben, eu estou super contento. Pero claro, a mezcla foi diferente, porque foi eu levándome o portátil ao estudio de Héctor e decir, vamos a mezclar, non é mándoche os temas e ti mos das de volta. Foi, vamos a ver todo o proceso. Entón, claro, eu creo que eso tamén axuda a que pois os temas ao final funcionaran de outra forma, poder tomar decisións ali no momento. Pois eu digo que realmente os temas cambiaron nese verán, a pesar de levar xa 6 meses rematados, cambiaron moito, porque tamén pois é que igual votamos unha tarde con cada tema, ou dúas por tema, ou algo así. Mira, esta pregunta non a suelo facer con outros proxectos de outros estilos musicales, é algo que entendo que moitas veces é difícil de explicar, ahora entenderás o porqué da reflexión, creo que é moi difícil de explicar, creo que moitas veces tampouco é necesario que a xente o explique, pero neste caso, por estilo de música, porque é certo que, salvo, bueno, Kika Valera e Galician Army, non tiven máis xente que, algún máis virá en próximos meses, non tiven xente que faga electrónica Mm. ou xente que bueno, faga así un pouco máis o estilo que te estás a presentar, que é o tema composición, que é o tema como e por que crear os temas, é dicir, valga a redundancia, non? Que pois eu non lle pregunto, pois a Monte da Pena, non lle preguntei por que as cancións, cando lo entreguei Mm. tampouco preguntei exactamente, pero este caso non quero exactamente que me expliques se hai unha historia ou que queres expresar, pero sí que, bueno, que o que che levou a ir creando os temas desta maneira, porque sí que a electrónica teño un pouco máis de curiosidade de saber o porqué, de como se chega a unión de todo o que se escoita. Ujú. Vale, eu vou dar a miña resposta, porque como decíamos antes, a electrónica é infinita. Entón, bueno, aquí en Vigo, pois, por exemplo, temos o caso de Pálida, que supoño, bueno, que a xente recoñecerá, que, bueno, colega meu, fai electrónica dun modo totalmente casi contrario a como fago eu. Porque eu fago, pois, dentro de un DAW, a palabra é DAW, que é o programa do ordenador, vamos, o Ableton neste caso, el fai electrónica sen ordenador, puramente con cacharrada, con caixas de ritmos, con tal. Entón, eu creo que esa xa é a primeira diferencia que leva a que as cancións saian dunha forma ou doutra, a facela pois nunha pantalla ou facela puramente a botóns. Eu penso, no seu caso, é unha música moito máis nacida da improvisación e do directo, porque é literalmente a única forma que ten de facela. E no meu caso, é unha electrónica máis estructurada, en parte pola pantalla e en parte porque, como digo, veño do post-rock, entón eu recoñezo que as miñas estructuras de electrónica dos temas son de post-rock realmente. Se o fas con guitarras é un tema de post-rock, o sea, é un tema que vai crecendo pouco a pouco, que ten o seu punto de break, entón nese sentido é unha estructura máis pois máis clásica. Eh,
Logo, bueno, en canto á instrumentación, pois un pouco que decíamos, limitarse dentro do infinito. O sea, eu o que fixen en concreto foi coller cousas moi pequenas e decir, vale, pois vou a basarme nesto. Por exemplo, o primeiro EP tiña moi claro que quería que fora como máis tranquilo, máis tirando ambiental, entón está baseado realmente no piano, aínda que sea un piano feito con un sintetizador, pero as melodías son sons de piano. Eh, quixen que eso fora a base, construir en torno ao son do piano. En cambio, este segundo disco, que é máis cercano pois, a un sonido de club, o sea, máis trallero, en definitiva, eh, como sonidos de sinte, sí que son moito máis extensos que un piano, que ao final tamén sona piano, o que collín foi, curiosamente, un golpe de percusión afinado, o sea, é un sample, realmente non sei de onde sale, pero de cambiarlle a afinación e crear melodías, ou mini melodías, pero percusivas, con ese golpe de percusión, que penso que dos 5 temas igual saen 4. E a partir de aí, fixen o resto. Digo, vou construir sobre algo moi concreto e moi pequeno, porque senón pérdome. Un pouco máis a nivel técnico, pois foi así como naceu. Logo a nivel de que transmitir, pois hai un pouco de todo, claro, teríamos que ver tema por tema. Ao final o disco chámase The Things We Do For Love, as cousas que facemos por amor. Eu o digo, a primeira frase que na nota de prensa, chamémoslle así, presentación, biografía, lo que sea, este é un disco de amor e pérdida. Un pouco eso, segundo tema, hai temas que falan, pois o primeiro tema vai, chámase Forcente Forever Ago. Cente era bueno, Centella, a miña cadela, que por desgracia morreu xusto cando facía o tema. Entón foi como, joder, pois este tema vai para ela. Forcente Forever Ago polo disco de Bon Iver, o Forenma Forever Ago. Entón é unha homenaxe a eso, claro, o amor dos animais, no? Pois eu que sei, o último tema, literalmente, chámase Love and Loss, Amor e Pérdida. Por qué? Porque atopei un sampler, unha páxina destas de samplers free, non ten nada máis, que era un home dicindo it's about love and loss, o sea, vai sobre amor e pérdida. E dixen, isto queda guapísimo. Entón, un pouco así, vaslle dando forma. Tamén é a gracia de facer música instrumental, non? Un pouco, de transmitir ideas sen ter unha letra, porque aquí hai samplers vocales, pero non hai unha letra como tal. Eu dicía Bueno, enredeime na resposta 5 anos, pero... No, genial, porque aparte fixeches unha explicación moi boa e a segunda explicación que a mí non me gusta entrar nesa e a dixeches o xusto, é dicir, non me gusta entrar porque eu non pregunto proceso de composición moitas veces, porque, por exemplo, que a xente me explique exactamente as letras ou exactamente tal, eu sei que hai a xente que non lle importa, eu sei que hai outra xente que non lle gusta pois, expresar directamente o que queren contar, e a min personalmente sí que moitas veces non me gusta que a xente me diga, no, es que esta canción está dedicada a mi prima ou a mi pareja ou a non sei que, porque a mí me gusta sentir a min a música, non? Eu sempre conto unha anécdota que é unha canción de Andrés Suárez, do cantautor de Ferrol, non? Que canta a súa esparella. E eu a esa canción saliu en pandemia e eu a asociei a miña avoa, que non podía ver aquela, que polas limitacións e tal, non podía vela. E é unha canción que eu asociarei toda a miña vida a miña avoa, e para nada, o sea, eu sei de quen a crea, sei que lea a historia, entón, pero eu a levei para o momento. Moitas veces non me gusta que a xente explique exactamente todas as letras, non? E neste caso, a resposta estivo guai porque saber, pois, empezar un par de cousiñas e empezas a meterlle a parte musical, a parte por aí, o sea que non te notes para nada, resposta moi boa, creo que se entende moi ben. A máis eu dicía, ao principio, non, que un disco que se pode, creo que, escoitar unha música, lóxicamente, nun club, nun pub, aí movéndote cos colegas, tomando unhas copiñas, tomando tal, pero entra moi ben, tío, para estar así na casiña, así, pouco máis, entre comillas, relaxado, non? Un pouco máis así de disfrute, que eso mola, e creo que tampouco é tan fácil facer algo que poida funcionar en varios ámbitos. Non sei se por aí igual foi algo un pouco creado a propósito ou son eu que estou levando así a que está guai para disfrutar tamén calmado na casa.
No, alégrome de que o digas. No, a verdade é que para nada é a propósito, o que pasa é que este é o meu intento de facer música de club, sabes? É o meu intento de facer música de club dun tío que escoita post-rock e ambient. Entón, pois, creo que de aí ven o tema de que eu sempre o digo, ¿no? Ás veces, son demasiado tecno para ser ambient e demasiado ambient para ser tecno. Que por un lado está guai, por outro ás veces costa encaixarse nun sitio, pero eu que sei, É o que te sale. non me saíu de outra maneira, sinceramente. Pero porque eu creo que se xa é complicado poder facer cousas tendo en conta que levas moi pouco tempo, que empezaches así un pouco pois obligado polas circunstancias de saúde, do ambiente, do goberno e das normas e de que non se podía facer todo isto Mm. que tal, non? Se ti te obligas a facer algo querente marcar, non, é que creo que son exactamente así, sen darte un pouco a liberdade a que se te noten as túas influencias varias ou tal, eu creo que o resultado, aí sí que estaríamos falando de algo que seguramente nin sería dun lado, nin sería do outro, e a calidade, estou segurísimo que nese caso se podría dicir, vamos a, entendes, non? Pésima, porque te estarías obligando a facer algo que non é o que realmente está pasando pola túa cabeza. Sí, sería algo impostado, o sea, eu por moito que intentara facer puro tecno de club de zapatilla é que non sería capaz. Quizáis sou capaz de escribilo no programa e que sone a algo parecido, pero sería unha mentira. Sería unha mentira. Mira, outra das cousas que ti comentaches varias veces xa e que creo que merece moito a pena comentalo, que é o tema diseño, non? O tema, por exemplo, da portada, que a xente debaixo da miña cámara, Ujú. a túa esquerda, na dereita da xente, pero a túa esquerda, a xente está vendo a portada, que sempre me gusta poñer aí as portadas un pouco tamén para ambientar un pouco a escena, non? Se alguén o está vendo en YouTube, se a xente está escoitando en Spotify e o está escoitando con audio solo, pois entrade nas redes a ver a portada, joder, sempre digo que tema nomes, un proxecto, tema diseño de portadas e tal, non é o máis Ujú. importante, enténdase, que non se me enfade nadie ao que vou dicir, porque lógicamente ti podes ver unha portada moi chula, un nome dun proxecto moi bonito, que despois se a música non mola, pois, oye, que guai a portada, pero o resto quero que escoitar ben. Pero sí que é importante realmente porque ti ves unha portada e a veces a portada solo te chama a querer saber o que hai detrás. Neste caso hai traballo, está feito por alguén. Bueno, contame tamén un poquinho o porqué desto, porque, joder, aparte notase, eh, ten, o sea, a ver como digo isto que non se me fade a persona que o fixo, O sea, é simple, entre comillas, me refiro. Non hai 50.000 Ujú. cousas na portada. Pero, dentro de que é difícil facelo, non sería capaz, pero dentro de que hai moi pouco, como que transmite moitas ideas, como que transmite moita... é moi intensa a portada. É poderosa, foi a definición que lle di, unha imaxe poderosa en sí mesma. Está mal que o diga, pero a portada é preciosa. O No, sea, no, non, hateade a no, no, música non, se no, a queredes, ver, non dame está mal. igual. Non está mal porque senón, oye, tamén unha decisión túa, así que está ben feito que a ti te mole, lógicamente. Sí, que iba a decir eu sobre isto? A portada, feita na Coruña, Ves, por algo é unha tan vez boa a máis, portada. Fíjate. totalmente, verdad? Unha vez máis, a inmensa sorte de ter amigos talentosas. A inmensísima sorte deso. A portada está feita por unha das miñas mellores amigas que se chama Sara, que, de feito, mira, non sei se igual non controlas tamén este proxecto, hai un proxecto musical de ambient que se chama Ausencias. No? Vale, Ausencias ten un solo EP, que me perdonen, penso que se chama Ausencias tamén, que me perdonen se o estou dicindo mal, que son Laura e Sara, dúas das miñas mellores amigas maravillosas. Laura tocaba comigo na banda de post-rock no seu día. Laura fixo a música e Sara, que é a súa moza, o que fai é facerlle visuales e proxeccións en Mm. directo. Claro, a xente vai dicir, son das túas mellores amigas, estálo dicindo tal. De verdad, se podes escoitar ese disco, é unha das cousas máis bonitas pa min do mundo, é un disco increíble. Igual non o controlas porque, aínda que elas, bueno, Laura é de Vigo, Sara é de Coruña, agora viven en Coruña as dúas, pero
no momento de sair o disco, que creo que do 23, non me equivoco, estaban en Barcelona e digamos que toda a carreira de ausencias foi en Barcelona, pero ahora están aí e han de ver isto, así que por favor anunciade concertos e facede cousas. Eh, Pero sí, entón, Despois digo algo, señor, tamén eu. Pois, eh, Sara, eso, dedícase ao deseño pois, profesionalmente, traballa desto, fixo a portada de Laura, é unha persoa que ten unha sensibilidade tamén super especial, e foi a miña primeira e única opción para facer a portada deste disco. O sea, foi en plan, Sara, é que tela que facer ti, non hai máis. O único concepto que lle din, o sea, dinlle o título do disco, pasei os temas na súa primeira versión, na versión demo, e dixenlle, para min é naturaleza morta. A partir de aí, fai o que queiras. Pasoume como... creo que a base eran como 4 ideas diferentes de deseño. Como a mariposa ou insecto estaba en 3 delas, pero representado de moitas formas, e esta xa foi unha delas. O sea, este resultado final foi unha das primeiras ideas. Entón, xa dentro do primeiro momento dixen, ten que ser esta, vai ser esta a portada. Probamos a facerlle modificacións, probamos a poñerlle pois, o título do proxecto, no? Abrigo e The Things We Do For Love e tal, e ao final chegamos á conclusión de que fora todo, de a imaxen por si sola, porque eso, para min ten unha forza moi guai, ademais, como que a mariposa non ves exactamente se é... Parece unha xolla. A min cando daslle zoom, non sei, parece eso. Entón, para min, unha imaxen super potente. eu, desde aquí, convidalas xa a que se queren vir a falar do proxecto sen escoitalo, están máis que convidadas a pasar por aquí, xa lles mandarei de todas maneiras unha mensaxe. Eu dice o de simple, non? Porque creo que é moi complicado facer algo simple, entre comillas. Lógicamente, eu non sei capaz. O sea, isto que non sonea despectivo porque non o é. Porque moitas veces se peca cando se fan portadas, se fan cousas, parece, non? Xente ignorante como a min, que meter moitas máis cousas, destacar moitas cousas, poñer o nome do grupo, poñer o nome do título do tal, como que eso vai reforzar a identidade, pero a veces menos e máis. E neste caso está a mariposa, ca sombra, tal, co lume aí, está ardendo, e é como a vez, hostia, choca, chama a atención, o sea, me parece moi potente por eso, porque é como, vale, sí, son dúas cousas, unha mariposa, está aí ardendo, xa está, son dúas cousas tal, pero, joder, está moi ben feita, está moi chamativa, moi chamativa. Totalmente, é o que dicías, para min é unha portada que a min me sae en Spotify aí en recomendación semanal, eu teño que ir a mirar que é eso. Solo pola potencia da propia imaxe. Vou quitar o gato da mesa que me está... Quere participar tamén? Sí, que igual me desconecta algo, que é moi dado a eso. Habería que preguntarlle que opina do traballo, porque seguramente leva escoitado moito do proceso e habería que saber o que opina, Pois, a ver, non mo dixo directamente, pero eu creo que lle relaja, porque durme estupendamente mentres eu estou aquí facendo ruído. O sea, non Podo estar eu. se pon a chorar, non escapa, non fai nada, o sea, se queda aí. No, el durme tranquilamente. Podo estar eu ensaiando aí un directo co volumen a saco e el durmindo a medio metro. Pois, oye, é indicativo porque, por exemplo, o meu gato, ahora xa non tanto, vive con os pais, pero dun tempo para aquí, por exemplo, sonaba unha gaita na televisión ou escoitaba algunha canción ou algo con gaita e o pobre gato sonaba a gaita e salía correndo. Tiña un boneco que debía sentir como seu fillo, iba a buscar o boneco, escondíase debaixo dun asillo, se escondía nun algún lado e as gaitas non lle puxeran nada con gaita porque sufría. Entón, se neste caso sonan cousas e está aí, é que polo menos non lle disgusta. Non sei se será fan absoluto, pero polo menos non lle importa, non lle molesta. Que xa, oye, que xa é No, bastante. parece que non. Bastante. Non sei como escoitarán os gatos unha gaita, pero debe ser duro. Non sei, neste caso, Similar a unha aspiradora. durante unha época me facía gracia poñerlle a gaita para ver a súa reacción e chegou un momento no que era como no, este pobre está sufrindo moitísimo. O sea, o sea, a gracia, para mí é gracioso, pero estou sendo un bullying, estou facéndolle bullying aquí e isto xa xa a broma un par de veces está guai, ok, pero
xa está, hai que parar. Hai que parar. Pois eso, portada, que está aquí. Lembrar, lóxicamente, sempre fago isto. Mira, 242 conversas publicadas ca túa. Sempre digo isto cando está rematando ou cando xa levamos moito tempo. Na descripción van a estar as redes todas, que isto habería que dicilo ao principio seguramente, pero bueno, van a estar as redes onde a xente pues, pode acceder a este disco, pode escoitar a música, pode ver a portada en grande, pode ver todos os lugares onde estás, como por exemplo, cousa que pode ver eses directos, non, que comentábamos antes, eses dous directos Ujú. publicados, que tal a experiencia de levar? Porque claro, ti estás no teu cuarto, fas a música, e ahora neste caso vas ao estudio con Héctor, daslle voltas, tal, pum, pam, pam, pam. Sí, veña, se publica, se sube, pero claro, estar en un sitio que a xente, xa ver un pouco a reacción da xente cando sona a música, como foi ese paso? Porque imagino que tamén dentro dese cambio, non, de rock a electrónica, que xa ten as súas cousiñas como comentamos, pois tamén ao directo. Como foi esas primeiras veces bueno, de presentarte diante da xente? Pois foi ben porque realmente foi o que quería cando montei isto, no? Pois sí, efectivamente, o sea, eu había tocado con bandas de rock, de metal, de mil cousas, pero unha vez xa pois entrei aí no gusanillo da electrónica, eu igual estaba pois nun club vendo a quen sexa, eu que sei, a Lagún de Ourense, tremendo grupo de electrónica que temos por aí, eu dicía, buah, é que eu quero facer isto, quero estar nun club que a xente este bailando. Entón dices, va, fágome DJ, Hmm. que foi a primeira tentativa. Pero rapidamente vin que eso non era para min. Aparte de que parece, non sei se similar supoño que dende fora, similar a facer un concerto de electrónica, pero non ten absolutamente nada que ver, son sí, é darlle a botóns, pero son botóns totalmente diferentes. Eh, non me molaba o tema de poñer música de outros, por un lado, eh, que tremendo mérito a xente que o fai. Non tiña, creo, o sea, un par de veces que pinchei e tal, non tiña capacidade desto que me din pois amigos dillos ou tal, de leer al público. No, es que tú tienes que leer al público, tienes que saber si tirar por este lado, por este. Eu eso decía, no, que me lo den leído, sabes? Claro, Entón, que me diga lo que quiere, que me descubrín diga a lista. descubrín que esa non era a miña historia e que realmente pois tiña que facer música electrónica e dar o meu concerto, e que non había máis, era o que había que facer. Entón, pois o momento de tocar, o sea, eu toquei antes de sacar o disco sae en novembro do 22 e o primeiro concerto xa foi en verán dese ano, e pois foi moi guai, porque foi realmente para isto montei o proxecto, nin sequera para sacar discos, os discos son a consecuencia de. Eh, a verdade é que non toquei todo o que me gustaría, que gustaríame ter tocado máis, pero sí que houbo, pois, certo crecemento tamén orgánico, no? Pois como que empecéi, oye, na Kominsky, que genial, amigos meus de toda a vida, pero sentir non un pouco esa progresión de repente pois sae a oportunidade de Maraca, que joder, que alguén que non che coñece de nada, que ten unha galería de arte que a priori é algo diferente, te escriba porque, buah, quero que fagas un concerto tal, buah, está moi guai, é dicir, logo saíu o Wildfest en Vigo, un pouco de rebote, pero saíu. Tamén é o tema de tocar para un público que non ven a verme a mí, que non sabe o que fago, nin sabe como se fai iso que estou facendo. Eh, pois tamén está guai. E o último concerto, que foi xa hai 2 anos, foi xusto en Nadal do 24. En decembro do 24 foi o último concerto e engadín proxeccións visuais. Foi o único primeiro concerto no que se engadiu eso, e foi un pouco, non direi accidental, pero que non entraba nos planes iniciais, porque, bueno, eu son ultra fan de Blaze, grupo de electrónica mítico, fun a un concerto deles e tiñan, pois eso, proyeccións visuais sincronizadas coa música, que era como se o concerto che
che contara unha película. O sea, foi unha cousa pero flipante. Dixen, buah, poderase facer isto de algunha maneira? En Ableton non había forma física de facelo, como que usar clips de vídeo como se foran clips de audio, ¿no? Mm. Non había. Estiven como meses buscando a forma, como no, tes que usar 2 ordenadores, 2 programas, non o podes controlar todo dunha vez. Como, non teño mans e non teño cabeza. Acabei atopando un plugin, pero rarísimo, o sea, que igual, se buscas o tutorial en YouTube, literalmente solo sae dun rapaz como de Eslovenia, Eslovaquia, o sea, unha movida rarísima, que recordo que costaba 40 euros, pero prometía, en plan, trata os clips de vídeo como se foran audio. E dixen, me tiro a la piscina, voy a gastar 40 euros e a ver si isto funciona. E merqueino, non tiña ni idea do que era, de como se usaba, e escribinlle o tipo este do tutorial de YouTube por privado, rollo, co meu inglés, aí, pois, un eslovaco ou esloveno, de onde fora, un de Vigo, falando, rollo, mira, pódese facer isto de verdad, como se configura esta historia? E funcionou. Entón, eso deume, xa despois de, pois, 2 anos facendo directos, pero me deu, de repente, unha movida totalmente nova, rollo, o concerto é totalmente novo a partir de agora. Metín clips de vídeo, pois eso, sincronizados coas partes da música, que podo cambiar, pois a vez que cambio unha escena na música, cámbiase no vídeo, deu unha nova vida, estivo moi guai ese proceso. É que ti, bueno, comentabas antes o proxecto de ausencias, non? Que te fan en directo as visuales e tal, Ujú. pero eu sempre teño claro que calquer tipo de música, o sea, incluso rock, proxectos de pop, proxectos de indie, proxectos tal, a iluminación, as posibles visuales que poda haber detrás, ou os vídeos que poidan acompañar os directos, cambia moitísimo. Creo que por exemplo, Sí. proxecto dunha amiga como é Hidden, eu a vez que a vin actuar no Festival da Luz de noite cunhas luces feitas para a ocasión, cunha pantalla tamén que axudaba un pouco a súa proposta, foi como, tía, é que é difícil que ti toques sempre de noite ou con toda esta capacidade, non, de técnica e tal, pero isto está guapo. E con música como a túa, é certo que seguramente en directo podes disfrutar igual sen as visuales, non? Porque ao final a música está aí e podete transmitirte, quererte mover e tal ou estar. Pero cando hai unhas visuales, cando hai unha pantalla que acompaña, unha pantalla que axuda tamén a contar historias ou que envolve de outra maneira, hostia, eso é un saltiño de calidade que é moi interesante e que dá outra vida a proposta musical. Pois sí, totalmente. De feito é que eso, é unha idea que xa tiña, pero claro, a ver, ti se das un concerto de rock, do que sea, e vas con metrónomo, pois se tes unha canción de 4 minutos 06, pois fas un vídeo de 4 minutos 06, e sabes Mm. que vai cuadrar. Eu neste caso non quería facer eso, porque parte da gracia da electrónica é que eu poida en directo alargar, acortar o que me pida o momento, todo o rollo. Entón, por iso, non quería facer un vídeo predefinido e non me metín nas proxeccións ata que realmente atopei o plugin este de poder facer clips e tratalos exactamente igual que o audio. Porque foi o que me permitiu realmente axustar o vídeo co audio en directo. Sí, porque, cuidado, que... a ver como digo isto sin que se poida enfadar alguén máis. Se se enfada o principal que vou a nomear non pasa nada. Isto non é simplemente como se chega David Guetta pon o USB e lle dá o play ou o Bizarrap e tal. Que isto é feito, aínda que hai moito da casa, aínda que levas moita idea, a gracia precisamente da música que fas ti é precisamente pois estar en directo e un pouco o que che dicían de ser DJ de outra maneira, non? De poñer música de outros que ler a Mm. xente, pois con isto un pouco tamén, non? Leer un pouco o ambiente, o que a ti te apetezca, pois toquetear un pouco nese momento algo, non? Que a gracia é esa non simplemente que sexa un corrido musical aí todo seguido e listo. Entón, que haxa un pouco tamén de vida, non? Sí, totalmente. De feito, aínda non improviso demasiado nos directos. A O ver, sea, sí que ten improviso. que ser difícil a veces, tamén ser capaz de poder toquetear Mm, cousas ou facer algo nese momento, non? Supoño que tamén hai sí. que traballalo moito e ter a seguridade de saber que o vas a facer
e se non sale ben, pois ser capaz de corregilo ou que quede Mm. o suficientemente ben. Sí, totalmente. O sea, sí que improviso a nivel efectos ou sumarlle percus que no disco non están, porque teño pois samples de percusión que están reproducíndose durante todo o directo, pero co volumen o cero. Entón vou activando e desactivando segundo me vai pedindo aí un pouco o corpo, pero un dos debes é que me autoimpoño e improvisar máis nas estructuras, porque sí que eso, pois o que levamos falando toda a conversa, non veño de estructuras de post-rock, de crescendos clásicos, entón aí sí que aínda estou un pouco encorsetado nese sentido, ¿no? Pero o que decíamos, como vídeo se trata como clips, pois ti simplemente tes, invéntome, un bucle dunha flor abríndose ou florecendo durante a primeira sección do tema. Ese bucle reprodúcese todo o que ti queiras alongar a primeira sección do tema. E cando che dé a gana de cambialo, pois cambia o audio e cambia o vídeo ao que sexa. Quero dicir, non manipulo o vídeo en directo como tal, os vídeos xa veñen da casa, pero o tema de poder tratalos como bucles sí que dá esa liberdade, ¿no? De poder alongar, acortar e mezclalos de outro xeito. Entón, bueno, non é puramente improvisado, pero tampouco é encorsetado. Mira, que ideas ou un pouco como te gustaría ahora con este novo traballo fora, con esta nova música no mercado, que plans eso, que ideas pues, de cara a futuros concertos, futuras actuacións, futuros lugares onde poder levar a túa música? Hai algo xa aí en mente ou queda traballar esa parte que falábamos do traballo oculto para facer cancións, pois agora o traballo de onde tocar e como tocar tamén é un traballo tedioso, pero bueno, como se vislumbra o futuro? Eh, pois mira, teño unha data, o que pasa é que cando se suba esta conversa xa haberá pasado, que pois o disco sae o venres 30 e o día seguinte, o 31, o presento en directo en Vigo na Iguana Club, Hmm. sala histórica e mítica de Vigo, a que por desgracia teño que decir que solo deixan facer electrónica porque pois nada, a situación dos concertos xa sabemos como están todas partes. É unha sala que aparece na web de turismo do Concello de Vigo como se queres ir a concertos vai a esta sala, pero teñen prohibido facer ali Facer. concertos. Moi Bravo, divertido todo. Desde aquí un saludo a todos ellos. bravo. Gracias por... Entón, bueno, por sorte, como neste caso non hai instrumentos acústicos, pois oficialmente eu vou como DJ, pero vai ser o concerto, presentación, ¿no? Sábado 30. E de momento esa é a única data pechada. Así que o que máis me gustaría con este disco é saír de Vigo, porque que toquei, pois eso, non sei cantos concertos levo con este proxecto, pois igual levo, non sei, 9, 10, pero todos en Vigo. Está moi guai, encántame tocar en Vigo, de onde son, Pero, pero descubrir teño outros moitas ganas de ir a sitios. Coruña, teño moitas ganas de ir a Ourense, que aparte pois hai bastante cousa de electrónica facéndose agora por ali, os propios Lagún, John Acción, Santiago, que abriron o Sosabar, apetéceme moito. Entón, polo menos, encantaríame a nivel galego ir por aí a tocar. Así que bandas, salas, escoito, encantaríame. A ver se pode mover algo. Polo menos eso, Que todo o mundo Coruña ou tal, sí. te escriba porque, joder, aquí salas de Coruña que, por exemplo, o Don Giorgio que fai algunha que outra sesión, por exemplo, en estes días fai unha sesión de pinchas con vinilo e tal, entón, bueno, sí que tira por aí, outras salas que decidan tamén programar, que te chamen, que seguro que lles vai a compensar, e ti dicías, non, que esta data confirmada xa pasou, cando a xente este vendo isto, entón, Mm. volvo a repetir, se non queredes perder próximos concertos que poidan salir adiante, seguide as redes deste home, porque, oye, merece a pena e se non escoitachedes o disco, de verdade, ide escoitalo porque creo a máis un último halago, así que, ou unha última valoración que fago do traballo, que aínda que non te guste a priori a electrónica, ou que non profundizase nese xénero musical, non vai a disgustar. O sea, volvo a repetir que é un traballo moi agradecido para os oídos, que os oídos van a dicir, bueno, sí, van a facer como gatiño e van a dicir, me gusta, non lo quito. O sea, que a xente que lle dé unha oportunidade.
Mira, xa por ir rematando, por ir poñendo o peche a esta conversa, vouche facer as últimas preguntas que son un pouco as comunes, moitas son comunes entre proxectos, non? Lóxicamente, falamos de Ujú. producción, falamos tal, pero estas son un pouco xa máis personales, un pouco máis, bueno, para coñecer catro cousas máis sobre quen está detrás de Abrigo, sobre un pouco gustos e tamén un pouco recomendacións. Xa fuche nomeando proxectos e cousas, pero eu quero que te quedes agora mismo pois con dous, tres proxectos de electrónica, de rock, do que sexa, que agora mesmo eu diga, Jairo, que escoitas? Que é o que che está movendo por dentro? Que me dirías? Que me recomendarías? Uf, un mundo, eh? É que, a ver, aquí vou confesar algo que xa todo o mundo que me coñece sabe, moita electrónica, moito post-rock e tal, pero son fanático de Taylor Swift. Entón, pa diante. No, pero a ver, centrándonos, en serio, eu creo que a nivel galego temos, da que de electrónica, a nivel Galicia móvese moito ou o puro tecno ou o puro house, Hmm. e máis ben tema DJs, pero eu que sei, é que hai proxectos, o sea, a min Músculo pareceme un Wow, proxecto guapísimo, eh? de locos, o que decía antes, Lagún en Ourense, sonan, buah, pa min que me gusta Quiasmos e toda esta electrónica un pouco que decíamos antes, máis baseada en pianos, e un pouco máis clásica na instrumentación, Lagún pareceme increíbles, o propio Pálida, que, joder, eu sempre o digo, mira que colega meu, metinme na electrónica, el sempre di, porque el seguiu o mesmo proceso que a min, el era guitarrista, o seu grupo favorito era Sonic Youth, era aí un tal, el sempre conta que foi a un Primavera Sound, veu a The Field en directo tivo unha epifanía, eu quero facer isto. Pois eu era aí un metalero que un día veu a Pálida en Vigo e dixo, buah, isto non está nada mal, a verdad. E, e fai cousas super guais. Eh, non sei, a nivel Galicia diría un pouco eso, a propia Ausencias, de verdad, por favor, é un disco moi bonito. Eh, que máis é que poderíamos decir tantas cousas? A ver, hoxe teño que decirme tiré a un facha, es lo que hai. Eu creo que hoxe é o día. É que Ademais, é que menos mal que está fora, porque claro, eu ao final escoiteina xa pois de volta. Igual en verán eu xa había escoitado. Ás veces vou por aí, me tiré, buah, que non la podes de, cantar, que aún non ha salido. Xa podemos cantar en alto. yeah, Eh, eu non a esa non a escoitara, non me pasaran, pero 2 horas antes de publicala, chegoume unha nota de prensa de Ernie e tal, bueno, Dani, esta es la mm, canción que va a salir, foi como, sí, joder, por fin podo tal, que eso é unha putada, cando, de todas maneras, cando coñeces canción, sabes temas que todavía non saliron, que a mí unha outra vez pois me chega algún disco tamén, non? Como no teu caso, pois mm. antes de publicar, e a min pásame cando escoito algún disco que me mola moito e como, joder, que guapo. Pero claro, joder, que guapo, pero a quen lle comentas? A persona que cho mandou, Totalmente. porque claro, non pode dicilo a nadie máis e é unha putada, O sea, porque como, vale, teño un bucle isto, pero teño un bucle pero que non o podo contar, o sea, a min pasoume cun par de Mm. discos ou un par de cancións tamén de xente que como lembrome, por exemplo, cando Grande Amore me mandara o segundo disco que publicou, e mo mandara e era como, joder, e eu tiña un colega moi fan del e era como, mierda, que dicíalle, eu Non te escutei o podo decir disco, nada. dicíalle, escutei o disco, pero déjame, eu, non te vou dicir, pero cuéntame, non te vou contar nada, e era como, mierda, es que se lo quiero contar, pero era como, no, lo siento, é unha putada, non se pode, eso é jodido. Perdón, acabome de acordar, falando de recomendacións, Laura Lamontagne, aquí, saúdo, sombreiro para baixo, xa que estábamos falando todo o tema Héctor Monte da Pena, ese ecosistema, eh, bueno, Cuidado se tamén, vienen cositas con eso tamén. vas a xerar aí hype. No, a ver, podo contalo, non hai problema ningún. Un dos temas do disco que é Wish This Night Will Never End, o terceiro tema, eh, ten unha historia curiosa, porque foi o primeiro tema que fixen para este disco, de feito,
o fixen antes de que saíra mesmo o primeiro disco. O sea, é un tema que igual o fixen en 2021, que foi o meu primeiro intento de sonar máis a club. Entón, tiña claro que para a parte final quería un sampler de voz falada, pero non tiña ni idea de que. O presentei en directo e como era un concerto con Pálida, o sampler que metín era dun tema de Pálida, o sea, un tema que me flipa que se chama Sunburst, que ten un sampler que di We are in the sun, estamos en el sol. Entón, que creo que me dixo algunha noite, igual non ten nada que ver coa realidade, que o sacou de David Bowie. O sea que pero non teño ni idea de si isto é certo ou non. Entón, a canción naceu con ese sampler e durante moito tempo tivo ese sampler. Ahora xa, ao momento de planear o disco, foi rollo, a ver, non o vou a sacar cun sampler que usa Pálida. É un pouco, a broma está ben, facela en directo entre colegas, pero non vou sacar o disco así. Entón, pois fixen o sampler de Wish This Night Will Never End, a frase, pois a escribín eu, sin máis, cuadrábame un pouco coa temática, no? De querer que unha noite non remate nunca, eu que sei, porque a ver, relacionando co rollo coa temática xeral do amor, pois que estás nun momento moi bo, o que sea. E a primeira versión dese sampler foi xerada cun programa destos, a ver, de IA, sinceramente, de texto a voz. Que de feito, a ver, teño samplers feitos así. E a versión que está no disco, ao final, é falada por Laura Lamontagne, simplemente porque un día estaba no estudio de Héctor e dixo, joder, pero gravo a eu e xa está. Pois o tema... Ai, que toso. O tema é que pois era un domingo que se debían aburrir, non contentos con eso, colleron o tema e lle meteron voz. Entón hai unha versión deste tema que é cantado cunha letra e cunha voz de Laura. Que bueno. Espero que ao longo deste ano sexa publicado. Que bueno, que guai. É parte dese ecosistema, ¿no? De chegas ali e mola. Eu chego ali un día pola mañá e me dice, va, grava guitarras para este tema de Low, que foi o tema este de... Vou non decir mal o título, perdón, Low. O tolo... Como era? Ai, non me metas este compromiso a min, Son o que canta os días Buah, é que é un desastre. Pero, pois teño... O tolo que conta os días. Eso, exactamente. Pois nese tema teño unhas acústicas grabadas que foi no momento chegar un día a casa de Héctor a facer non sei que historia e dixo, me podes gravar unhas acústicas pa aquí? Eu, pois claro, pa'lante. Entón outro día, pois chega Laura un domingo e dicen, vamos a meterle voz a este tema. Parte dese ecosistema que salen cousas guais que non tes planeadas. Entón, sí, espero que este ano se publique esa versión do tema con Laura, se la quere, que polo que falamos, creo que sí. Seguro que quere, que coñecendo a como a vou coñecendo e como xa falei con ela varias veces, estou segurísimo que sí. E dicir a xente que anote todas as recomendacións, que eu as que non coñezo, pois voulle dar aí escoita ou a bichear. As que coñezo, pois como por exemplo o caso de Laura, que a xente, se non a coñece, pois tamén que vai a escoitala, porque tremendísimo o que fai. Que boa carta de presentación agora fixo tamén para retomar por fin, que me alegro moitísimo de que volva a estar aí en activo, que mola moitísimo tamén ela, e que a xente escoite, e por suposto que a xente escoite Abrigo, que é quen está aquí. Mira, final da conversa. A parte importante, vital, necesaria e obligatoria de todas as conversas, que son as preguntas para saber se eres ou non un psicópata. Que soy. Moita risa, pero hai moito estudio detrás destas preguntas que parecen estúpidas, pero realmente son máis gilipollas incluso do que un pode pensar. Pero, como sempre digo, hai estudios. Hai estudios que eu paguei cartos a universidades que non existen, pero que me deron resultados do que é ser un psicópata ou non. Así que, primeira pregunta, vamos a ponernos en situación. Tes que cenar, porque é un vicio, non? É unha cousa, como sempre digo, non sempre digo o mismo, pero os humanos temos un vicio de que nos gusta cenar, nos gusta comer algo pola noite. Entón, bueno, tiro na túa casa, vas cenar, pero única e exclusivamente tes a posibilidade de cear uns cereales con leite.
calquera tipo de cereal, calquera tipo de leite, sen lactosa, vegetal, non pasa nada, que non ten por que ser leite de vaca, que se non che gusta ou o que sexa, ou non a queres comer por conviccións ou por tal, hai a que sexa, vale? O sea, a opción cereal con Vale. leite válida para todo o mundo. Ou a outra Ujú. posibilidade é que vayas a comer ou vais a cenar, mellor dito, a túa comida favorita, esa cousa que matarías por tela sempre, ese tipo de comida que como, guai, solo con isto xa sería feliz, con dous condicionantes. O primeiro, que terías que ir e volver a un local onde fan esa comida baixo unha chuvia Ujú. torrencial. É certo que o da chuvia, para os galegos, pois non é tan problema que non nos importa tanto. A min, por exemplo, hoxe fun e volvín facer todas as caralladas que fixen sen paraguas, mala decisión, porque a verdade que cheguei empapado, pero non me importa a chuvia. Pero, esa é unha condición. E a segunda condición Ujú. é que o local en cuestión está como a 20 minutos, vale? E as condicións higiénicas, digamos que son un pouco cuestionables. É dicir, ti entras nese local e vai haber unhas cucarachas por ali, pois as ratas se están bañando nas sopas, e a comida igual leva 20 horas ou 20 días, mellor dito, fora da nevera. Bueno, estas cousiñas que diste é a miña comida favorita, pero as condicións son cuestionables. Que prefires? A verdade é que sería leite con cereais. Sen, Neste caso, sen dubidalo. sí. Xa porque me daría pereza sair da casa pola noite coa chuvia, a verdade. Xa solo por eso, o outro igual non tanto, non? A ver, se despois saio de festa, aí xa non penso máis. Pero Se se non, tivera que sair da casa igual, aí podría leite con valer, pero cereais. No, pero en principio quédome con leite con vale. cereais. E entón, ti que Sí. decides leite con cereales, e agora ven a parte importante desta, ti escolliste este camiño, pois agora ven a decisión importante. Que vai primeiro, a leite ou os cereales? A leite. A leite primeiro, sen dubidalo. Vai primeiro a leite. Vale, bueno, aí queda a resposta, ao final darei o resultado. Segunda pregunta, segundo bloque. Quedas con uns colegas, con xente, quedas aí e tal, ou cenas ti solo unhas pizzas, non pides aí unha pizza para cenar, o mismo, pizza con piña, sen piña, da forma que sexa, non hai unha pizza específica, a que ti queiras. E despois sales de festa, vas aí a un concertiño, vas a dar unha volta, sales de festa, e quizáis, pois igual te tomas unhas bebidas espirituosas, destas que o xeo, bueno, provoca que volvas así un pouco Ujú. contentillo de madrugada ou incluso a primeira hora da mañá do día seguinte. Claro, cando eso pasa, normalmente sempre tes un pouco de gusa, non? Un pouco de fame, e sobrou pizza da noite anterior. Primeira pregunta deste bloque. Esa pizza que sobrou da noite, a contemplas como comida a esas horas? Por suposto. E ahora ben, como comes esa pizza? Fría ou a quentas? Sempre tal cual está, fría. Sen dúbida, o sea, chegas, cois a Pero pizza e pa vamos, dentro. basado en feitos reais esta. Vale? O sea, non habería posibilidade de nada máis. Fría. No. Vale. Último bloque, última pregunta. Tortilla de patacas. Con ou sin cebola? Ui, esta é complexa. Eu son profundamente concebolista, Vale? pero tamén son un fanático da tortilla de Betanzos. Entón, con cebola, a non ser que estea en Betanzos. Justamente aquí va a segunda parte, porque claro, ti decís con cebola, pero eu vou che preguntar, pois, como preferías a tortilla? Se este estilo ladrillo que podes facer un edificio con esa tortilla, nunca me olvidarei dunha tortilla que comín en Vilalba, fai 2024, que fun a desayunar despois dunha noite bastante curiosa no FIT de Vilalba. Cheguei ao local e dixenlle un café con leite e unha tapa de tortilla e tiven que pedirme algo máis para beber porque a tortilla era así de gorda e eso era un ladrillo gordo. Entón, ti queres unha tortilla así, unha tortilla a punto intermedio, pero xa respondiches que a terceira opción era tortilla de Betanzos, entón ti serías máis igual un pouco betanceiro, non? A ver, sí, o sea, se tortilla con cebola, punto intermedio. Tampouco fai falta comela con cuchara, pero ir a Betanzos unha vez ao ano e darse ese gusto de tortilla líquida absoluta, sí. Tortilla mazacote, xa máis, eso é
eu o sinto, pero faise bola, é que faise bola Non, na non, é que boca. eu esta que conto A foi moi tortilla moi complicada. gorda non é No. tortilla, é un biscoito estrano feito con É patatas. unha torta, se queres chamalo torta, chamalle torta, pero non é tortilla. Totalmente. Pois, despois de moito tempo e adiantándome a futuras entrevistas tamén, algo que vexei despois, nos encontramos ante un caso, facía tempo que non pasaba isto, no que temos a unha persona que, no que respecta estas preguntas, hai outros aspectos da vida que poden ser influir ou non, pero no que respecta a este test en cuestión, temos alguén que é 0% psicópata. E facía tempo que non pasaba. Guau. Debe ser solo neste caso, No, e xa digo, O sea, hai outros estudios que se poden facer que igual, por exemplo, o que tes enriba da claro, miras cabeza, a bandeira esta de claro, aquí, aí se me baso neso, vamos, o sea, 100% psicópata non xa de cárcere absoluta, pero basándome no test propio, que hai que manter o que fago sempre. A todo mundo non lle sei se fago o test. biches, teño un tema do Celta himno extraoficial tamén con colaboración de Héctor. Se o queres ver, seguro que te A encanta. ver, non jodas a entrevista, por favor, te lo pido. Iba guai. No, No, bueno, no, pediche recomendacións, eu. pero eso foi anterior. Non vai con retraso. Eso foi na anterior pregunta. Agora a recomendación non pega. Bueno, era por quedar de psicópata, que Non che gustou, hostia, non che gustou que dixera 0% psicópata, é que logo creanse unhas expectativas que non se corresponden coa realidade. Claro, por eso este test sempre hai que collelo con pinzas, basado nunha serie de criterios, pero pode haber outras circunstancias. Pero é certo que ti o que respondiches é o que ten que ser, porque non cereais con leite sempre entran de puta madre, a leite sempre vai primeiro, porque así vas botando os cereales, vas collendo uns que se van mollando, outros que están medio conjetillos, vas aí regulando ben o que queres. A pizza sempre se come, é sempre fría, nunca se pode quentar, e depois a tortilla. É certo que aquí é un pouco máis de libertad, porque non é tanto con, sin cebola non pasa nada, son válidas as dúas opcións. Onde está o problema é a xente que poida querelo mazacote, que aí sí que xa... No, eso terrible. E- Pero eu pensei que a funada máis grande iba a ser o de leite primeiro ou cereais primeiro. No, é que aí hai loita encarnizada. aí non te encarnizada porque hai xente que é estúpida e pensa que primeiro van Hai os xente que é cereales, psicópata, pero aí efectivamente. iso non ten sentido. O sea, non poden... me dicía outro día Díame, é que son cereais con leite, ti estás dicindo cereais con leite, e eu xa, é que ten que ver que o nome diga isto. Hai unha canción que pode dicir matando xente, pero non están matando xente na canción. O título di matar xente, non ten por que ser literal o título co que hai dentro. Non, Pois non isto é o a mismo. orde dos ingredientes, Claro, isto é totalmente. cereal con leite porque se di así, pero non ten por que ser, non ten que ser así. Non, xa está, o sea, eso é así. Así que, vale, 0% psicópata nestas cousas, pero deixémoslle claro a xente que algo de psicopatía hai. De feito, sempre boca algo de psicopatía. Jairo, tío, mil gracias por ter aceptado a conversa, mil gracias por este anaquiño que, mira, ao final dixeche unha oriña e media que votamos. Creo que tempo perfecto para poder coñecerte un poquinho máis, para coñecer un poquinho o proxecto, para encontrar recomendacións, e espero que ti tamén pois tiveses un rato, un anaco agradable aquí nesta charliña. Nada, eu encantado, un placer estar aquí, hora e media máis que votaba, xa había ganas, porque medio saín con Monte da Pena, non? Que saímos tocando aí ao final da conversa, Sí. pero estar en directo e falar de música é moito máis guai, tío. Mira, vouche acabar dicindo, confesándoche outra cousa. Falei de ti non recentemente, pero no cole, tío, porque eu, claro, son profe de primaria, pero son profe de música, entre outras cousas, pero son o que dou música, non? E o ano pasado, que estaba noutro cole, claro, os nenos xa de sexto, 11, 12 anos, mítico, de que van as súas conversacións? Que si Auronplay, que si el Xocas, que si non sei que. Yo, a ver, de verdade, non podedes consumir outras Outro cousas. tipo de... Quedaron flipando, rollo, pero sabes lo que es Twitch? E yo, pero cantos anos te crees? O sea, crees que estou no Pleistoceno? O sea, como que non... Por un lado é raro, pero non entenden que agora mesmo o seu ocio é prácticamente o mesmo que o noso, Sí. no sentido de que os meus nenos de sexto agora mesmo están obsesionados con Stranger Things e as K-pop Demon Hunters.
É como, joder, eu tamén vin a peli e vin Stranger Things, sabes? Non, claro que coñezo do que me estás a falar. Entón eso, derivou unha clase a decir, pero podedes consumir Twitch ou YouTube, pero non necesariamente ver a un señor como Xocas dicindo merdas de dereita, cagándose en todo. Quero dicir, hai outras cousas que se poden consumir, ¿no? Eso levoume, no tema de música, pois falamos de Orgullo Galego, da playlist que teñen e da lista de bandas galegas, falamos de Rincón de Daniel tamén, e falamos, mira, da propia Laura Lamontagne, eu sempre cando a coñecín, que eu a coñecín por Héctor, sempre lle contaba, tía, levote usando de exemplo na clase dende anos antes de coñecerte, porque co tema das cantigas de Martín Kodax e toda a historia, así que moi guai estar aquí, tío. Eu paseino moi ben. E sempre encantado de falar destas historias, que é o que nos mola, ao fin e ao cabo. Pois, dache tamén os parabéns por isto que acabas de dicir, que un pouco usar o teu poder, non? Un pouco de profe que intentar pois que os nenos, que os rapaces poidan escapar, ou xa non escapar, senón que coñezan que hai moito máis contido fora deses 4 ou 5 tipos que viven anclados no que facían, e que xa non é só que vivan anclados no que facían, que eso está moi ben, senón que lanzan mensaxes que son moi perigosas, e por lo menos que coñezan pois outro tipo de contidos, xa non tanto por onde vayan, senón que sean un pouco máis blancos ou máis, non tanto blancos, senón pois útiles, que Sí, puedan no, totalmente. que puedan Que sacar, teñan alternativas, que polo saquen algo de menos, valor. a esa xente, tío. Así que eso, Mira, moi por ben. exemplo, agora estou preto da casa, pero hai uns anos estiven en Sada, nun dos centros de Sada. E levei, sempre me acordo, levei a MDJ ao cole. Claro, MDJ é de Hola, Sada, sí. daquelas facía streamings en Twitch pinchando, foi xusto post pandemia. Dixen, tía, ven ao cole. Oye, que boísima E claro, lección, os nenos pedíndolle autógrafos aí. Que boísima lección, que grande tamén é MDJ, que guai o que fai, e tamén que é importante a labor que está facendo tamén agora De de divulgación, sí, divulgación totalmente. en canto a ansiedade, a depresión e demais, e dende aquí non creo que chega a ver isto, pero tivo hai un par de semanas, un par de meses complicados porque lle morreu a Sí, nai e demais, e bueno, mandarlle tamén o apoio que nestes momentos que bueno, que ten que ser fastidiado tamén, pois, totalmente. É unha crack, manterse aí tantos anos. é fiel, moi fiel ao seu É estilo e ás súas flipante. ideas. Que eso, un día contello dixenlle, admírote por ser tan fiel a pesar das consecuencias que poidan ter cas túas ideas, que oxala moitos puidéramos ser así, o sea que tamén mandarlle unha aperta. Totalmente. E ademais posicionándose. Mm. Leía eu en Twitter esta semana rollo, sobre os festivais KKR, esta merda de Israel, tal. Buah, é que claro, eso solo pasa en el rock, con el no sé qué, porque, por exemplo, los festivales de DJ, los DJs no se posicionan. O carallo, os DJs non Sí. se posicionan. Hai quen sí, hai que Posiciónase quen non, se pero posiciona. hai. E ela O sea, hai sendo moitos que non, pero un pero hai exemplo. moitos que sí. Pois, tío, xa que querías unha hora e media máis, quedas convidado a que próximamente, con outra excusa, cando saques a canción con Laura, ou simplemente outro día calquera, oye, volvemos a falar de música, falamos da vida ou falamos do que sexa, así que estás máis que convidado a volver por aquí. Cando ti queiras, un placer. Despídese o gato tamén por aquí. Despídese. Está un pouco farto. Como se Voulle abrir chama? a porta. Floyd, Floyd. Ah, é verdade, hostia, estaba... Non é por Pink Floyd, curiosamente, é porque é así un gato como grisáceo tal, e Floyd Pero, é gris sabes, nun idioma como o, gaélico. o peor, que te estaba facendo a pregunta, estaba recordando que que te preguntei ao principio. Perdona, acabo de disociar. Non pasa nada, porque isto quere dicir que xa hai que rematar. Entón, Adelante. Sí. a xente que viu isto, joder, que mal acabo de quedar agora mismo. Que final, pero bueno, xente, o importante. Escoitade, a música de Abrigo, proxecto nacido neses anos tan complicados, nesa época tan complicada para moita xente, pero mira, surgiu a posibilidade de que alguén como Jairo pois fixese algo que lle gusta, algo que lle está enchendo e algo no que está evolucionando, e escoitar a súa música no que respecta a miña canle. Joder, como estuvo ahora mismo. Vai haber conversas moi guapas despois desta, unha delas é a que xa nomei con Duendes del Parque, proxectos moi chulos, proxectos novos, proxectos que merecen a pena, así que se alguén me descubriu por ti, que vai a miña canle,
non fai falta que se vexe as conversas todas porque son moitísimas horas, pero que mire os títulos, que mire a xente que participou e que vai escutar tamén a súa música, que o bonito, como dixen ao principio, é descubrir nova música. E dito isto, marchamos, vámonos, pero sempre ca miña reflexión favorita para rematar, porque o dicía antes, temos o vicio de cenar, non? Temos o vicio de cenar porque o corpo, o ser humano, con comida e con bebida, tes nutrientes e podes vivir, non? Valga a redundancia. Tes o suficiente para que os órganos estén aí e o corpo poida aguantar. Pero se falta música, xa non é tan bonito, verdad? Como que falta algo. Así que, xente, vémonos na próxima conversa, pero sobre todo vémonos onde haxa música, sobre todo música en directo, e se esa música é a de abrigo, pois mellor que mellor. Ata a próxima, xente. Chao, chao. Ata a próxima.